Estamos tamén ante unha folga que moitos dos centros neste momento están ao 100% de paro se exceptuamos o que son os servicios mínimos. Por lo tanto, ten que entender a Consellería de Educación que ten que cesar nesta política educativa de recortes, de agresión, de ataques permanentes ao servicio público, que levou consigo que este curso escolar se iniciara con 1.200 profesores menos, sin embargo con máis alumnos, que levou consigo que neste momento os centros teñan problemas para atender a diversidade educativa, para levar a cabo os desdobres, para realmente facer posible un apoio educativo e o reforzo escolar, para facer posible tamén reforzar a titoría, en todo caso para facer posible que un sino debe ter unha función que pretender conseguir a igualdade de oportunidades, eso solo se consigue favorecendo, evidentemente, de alguna manera, con recursos e medios, a finanza pública, para que incida naqueles sectores da población máis desfavorecidos. Por lo tanto, só queda unha cuestión. O señor presidente da Xunta, o señor Feijó, debe tomar nota desta folga que está sendo respaldada por máis do 75% do profesorado galego, que é, ten que rectificar a súa política educativa. Esa rectificación pasa por retirar, evidentemente, a orden que amplía o horario lectivo do profesorado en 4 horas, a orden que establece novas funcións e labores ao profesorado que non son función pública, como é a custodia do transporte escolar. Esa é a primeira medida que ten que tomar. E a segunda medida que ten que tomar é cesar ao señor Consellero de Educación, porque realmente non nos merecemos como galegos, o ensino público galego non se merece un consellero como este que está instalado na mentira, que está instalado na manipulación e que está instalado mesmamente nunha concepción totalmente ideolóxica, reaccionaria e mesmamente franquista. Non pode un señor consellero de Educación dicer que os que estamos hoxe aquí estamos a facer política cando estamos aquí como consecuencia dunha actitude evidentemente política que a levar a cabo unhas medidas de recorte do profesorado, de recorte, polo tanto, de recortar os recursos humanos nos centros. Iso é, evidentemente, consecuencia dunha aplicación política, non é consecuencia de xogar un partido de fútbol. E o que estamos aquí, estamos rexeitando esa política educativa. Pero o franquismo tamén dicía, evidentemente, aos que loitaban contra a dictadura que non se meteran en política. Pois nós o que dicimos ao señor Consellero de Educación é para que nós non nos metamos en política, o que non ten que facer é levar a cabo as medidas de maneira unilateral, de maneira realmente dictatorial, pois medidas que van en contra da calidade do ensino, medidas que van en contra do ensino público e medidas que van en contra de nós como colectivo e que teñen as consecuencias evidentemente negativas no que ten que ver a calidade do ensino. Como calificáis el ensino? Como un ano realmente negro para o ensino público, como un ano que eso, que se evidenciou que as previsións que tiñamos nós mesmamente se viron superadas, sin lugar a dúbidas estamos ante un curso máis nefasto para o ensino público, por lo tanto, un curso máis nefasto para o que é a sociedade galega, porque, sin lugar a dúbidas, o ensino público é o único posible de conseguir a equidade e de facer posible a igualdade de oportunidades. De aí que nós, pois bueno, vimos exigindo con estas manifestacións, con estas folgas, que realmente ten que cesar esa política educativa no cal está pensada exclusivamente para beneficiar o ensino privado e no cal está pensada tamén para disminuir todo o que é o público en beneficio do privado. Ten que, por tanto, retirarse a orden que nos aplica o noso horario lectivo porque incide negativamente na calidade do ensino e nas nosas condicións laborais e ten que, por tanto, tamén retirar da propia orden funcións que non son propias do profesorado como é a custodia de vixianza do transporte escolar. Do contrario, evidentemente, como diga, continuaremos non só coa folga do día 27, senón con outro tipo de movilización. Nós non estamos dispostos, porque é a nosa responsabilidade, a facer deixación de seguir movilizándonos, a estar na rúa, a facer constancia de que non podemos aceptar, de que non podemos ser impasibles ante actitudes, ante políticas que realmente van en contra do conxunto da sociedade e daqueles sectores máis desfavorecidos. Un momento de crisis como actual, sin lugar a dúbidas, nun goberno que fora mínimo sensible con aqueles sectores máis desfavorecidos, que fora sensible con ter uns servicios públicos de calidade, e que, polo tanto, estuera gobernando para a maioria social, teria que estar reforzando un servicio como o ensino. Sin embargo, pois bueno, estamos asistindo a todo o contrario. Esta é a mostra, a folga de hoxe, é a mostra que evidentemente o profesorado non acepta esta política. O profesorado está dicindo basta xa
os ataques que está recibindo o ensino público. Basta xa a subvención ao ensino privado. Basta xa o descrédito do profesorado. Basta xa a diminución do profesorado nos centros. E basta xa o deterioro do que é a calidade do ensino. Bon día e benvidos todos e todas. Pola calidade do ensino público, non o incremento do horario lectivo para o profesorado. Esta multitudinaria manifestación é a mostra máis evidente de que o profesorado exixe a retirada da orde de 23 de xuño pola que a Consellería realiza unha ampliación do horario lectivo do profesorado de infantil, primaria e secundaria, así como a imposición de novas funcións. O profesorado segue exixindo a retirada desta orde e o mantemento e o cumprimento do acordo de 8 de xuño de 2007 sobre a xornada de traballo do profesorado do Corpo de Mestres, que a Consellería rompe de xeito unilateral e negándose a calquera negociación. Respecto disto, queremos lembrar que o acordo de 8 de xuño foi subscrito pola Administración e a totalidade das organizacións sindicais integrantes da mesa sectorial naquel momento. Por tanto, contou co acordo unánime das partes negociadoras que entenderon a necesidade de reducir o horario lectivo do profesorado do Corpo de Mestres de 25 a 21 horas lectivas, destinando estas 4 horas, ademais de a titoría cos pais e nais, a realización das dinamizacións da biblioteca, recursos TIC, convivencia escolar, mellora da calidade educativa e dinamización de programas internacionais, etc. Como xa podemos comprobar, o incremento do horario lectivo do profesorado impide a realización destas actividades e moitas outras, o que irá en detrimento do ensino público, que non contará co abano de recursos que a actual xornada permite. A proposta da Consellería introduce tamén modificacións significativas na carga lectiva e funcións e distribución horaria do profesorado de secundaria, que ve como o seu horario lectivo pode pasar de 18 a 20 horas, como se incrementan a impartición de afins e como desaparece dos seus horarios as complementarias fixas, que até agora estaban destinadas ás titorías cos pais e ás reunións do departamento. Todas estas medidas comportan a reducción dos cadros de persoal nos centros, o deterioro da calidade do ensino, a atención á diversidade verase resentida e destruirase emprego. Só en primaria e infantil suprimíronse uns 1000 postos de profesorado e deixaron de nomearse case 800 profesores e profesoras necesarios para manter os cadros de persoal dos centros. O vindeiro día 14 comprobaremos tamén a perda de postos de traballo en secundaria. A proposta unilateral da Consellería de incrementar o horario lectivo afonda no desprestixio da función docente, enviando unha mensaxe de descrédito do profesorado á sociedade. A actitude, por outro lado, reiterada por esta Consellería co seu conselleiro á fronte, que reiteradamente se ven negando a atender as demandas de máis profesorado nos centros, nomeadamente as sustitucións de profesorado. Todo isto repercute na imaxe e na calidade do ensino público, unha calidade na que repercute negativamente o mantemento dunha ratio de 25 alumnos alumnas por aula infantil e primaria e de 30 en secundaria, cifras que nos lugares de maior poboación escolar son superadas porque non se computan os repetidores ou porque a inspección obriga a matricular máis alumnado. A isto hai que sumar a imposición de agrupamentos de até 20 alumnos por aula se son do mesmo ciclo e 17 se son de ciclo diferente. O motivo real que leva á Consellería de Educación a impoñer esta proposta non é outro que continuar desmantelando os servizos públicos e reducir os cadros de persoal dos centros co obxeto de avanzar na súa privatización. No, no.
recortes en educación. Con os recortes en educación. Con os recortes en educación. Con os recortes en educación. Trátase dunha directriz que veo aplicando xa no presente curso o deixar de realizar moitas das sustitucións necesarias e recortando profesorado nos centros. Agora quere leválo máis alá e incrementa o número de horas lectivas para reducir o número de profesores e profesoras necesarios. Recoñéceno cando falan de xestionar de xeito eficiente os recursos da Consellaría. Mas este argumento non se sostén se consideramos que se tiran libros polo único delito de estaren en galego ou se invisten cantidades importantes de diñeiro de todos nós en propaganda innecesaria e perniciosa. E, por tanto, recórtase constantemente no ensino público, sempre coa única intención de desprestixialo en favor do privado, aínda que segregue alumnado por razón de xénero. En todo caso, cabe lembrar que o profesorado xa se nos impuxeron medidas, varias medidas de eficiencia, como foi a reducción dos nosos salarios en máis do 7% e a restricción do acceso á formación, a eliminación de diferentes modalidades de licenzas por estudio, eliminación da matrícula gratuita na universidade, etc. Obrígasenos a desempeñar todo tipo de funcións e cometidos. A nosa multifuncionalidade vese acrecentada cunha nova responsabilidade como é a da custodia do alumnado a chegada e saída do transporte. De xeito que o transporte que segue a condicionar os horarios dos centros condicionará tamén a xornada de traballo do profesorado e mentres segue sen se abordar a problemática do transporte escolar. Saiba, señor conselleiro, que o profesorado galego considérase agredido por este atropelo contra os profesionais do ensino público e sentímonos insultados pola súa negativa a entrevistarse coa mesa sectorial cando así o requeriu o pasado 21 de xuño. É unha burla aos nosos dereitos laborais, pois a mesa sectorial é un órgano que emana da legislación vixente, foi elixida polo profesorado e ten como cometido representarnos a todas e a todas e a todos os docentes ante a Consellaría de Educación, trasladándolle a posición do profesorado diante de distintos temas, nomeadamente todos os que teñen que ver coas nosas condicións laborais. Vostede xa tiña pouco, ven de perder todo o seu crédito como conselleiro con este proceder e estes ataques ao ensino público. O mellor servicio que lle pode facer a educación galega é dimitir. Conselleiro, dimisión! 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 O ensino galego non merece un conselleiro que falta a verdade, despreza e insulta o profesorado e non lle importa a calidade do ensino público. O presidente Núñez Feijó e a consellaría deben saber que non imos parar de movilizarnos até conseguir parar esta agresión sen precedentes ao profesorado. Se a consellaría non reconsidera a súa postura e mantén a imposición do incremento do horario lectivo e obriga a realizar outras funcións, seguirémonos movilizando con outra folga xeral o día 27 de setembro.